E dous coñecidos, don Martín García James, moi bons días Bons días, Lema Como estamos, amigo? Como quedou o corpo? Pois moi ben, o corpo quedou ben, satisfeito e... É... é ben, ha sido justo <laughs> Rafa Pérez, Rafa, moi boas Boa, Lema, que tal? Como foi a cousa? Ben, moi ben eh, A primeira pregunta que vos quero facer Podedes interrumpir cando que irades eh, Falar os dous eh, Como se leva, como se planifica Un Resurrection Fest Con tanto grupo, tanto oferta Con tanto horario casi conectado Sim. Pois eu polo, polo, menos busco aquelas bandas que quero ver e as que máis me, me pitan a daquela pois vas a por ela depois se tens algún tempo polo medio para ver outras bandas pois xa aproveitas pero de principio son aquelas que eu teño que eu decido xa anteriormente eh, Martín decía que levaba unha previsión eh, Rafa como fai? Nós, mira, somos, imos sempre nun grupiño E o que facemos é a captura de pantalla do por días, cada un sinala os grupos que quere ver, entonces máis ou menos completamos, e despois temos que descartar para ir comer e ir cear, que por exemplo o primeiro día non había sitio para ir cear. E di, bueno, pois pues, entre unha e outra ou escápome un pouco porque senón enlazas desde as 3 da tarde hasta as 2 da mañá. Para vos é un bo formato este tal como está ou cambiarídes algo no no formato do Resu? Martín Bueno, este ano que vin foi que empezaron moi, moi cedo. Pa min, miña forma de ver. Se empezou demasiado cedo. Non che dá a vasca tallada de entre os dentes, eh, non che dá... Por exemplo, a min pasoume con Perpetual que por moito que apuramos cheguei a mitad do concerto, sabes? Xa, foi unha cousa que, que sí, que non... Que eso vino este ano. Moi, moi cedo empezaron os concertos. Un poquinho máis tarde non viña malo. Rafael, que opinas? Si, sí, opino igual, que había xente que dicía que o cartel deste de ano era moi cativo, pero a hora de verdade hai tantos grupos que queres ver que que non se da a vida, porque eso o primeiro día acabamos a cerca das 2 da mañá, empezamos ás 2 e pico da tarde. Entonces, si sí que puixeron bandas moi interesantes moi cedo este ano, que igual outros anos non pasou, pero que o cartel era moi moi intenso este ano. Uh -huh. Eh, se me permitides, eu que votei de menos, eh accept, eh, para mi era un cabeza de cartel. Estou facendo vello, eh, que como eu conto. Si, sí, boas, ben podeu haber estado no no escenario principal, si, sí. meu para miña parte si. Sí pero bueno, non sei que quitere collen a veces os que organizan o rezo pa... eu vin bandas, por exemplo, no, no Ritual que ben mereceron estar no, no Main eh, bandas do Main mandalas pa, pa outro lado, sí eu vin así, pero bueno, é a miña percepción tamén <laughs> eh, en xeral de un movese ben polo rezo a nivel sonido tamén se pode decir que, que a cosa estivo ben como vistes o sonido que notei este ano que o Main que fallou un pouquiño. Si sí que a organización comentou en redes sociais que bueno, que non podía ser que un grupo sonara ben e outro mal, como que era máis dos seus técnicos de sonido, pero así como ano pasado o Ritual sonou algo mal, este ano sonou perfecto, o Main este ano vino un pouco flaso. Aí, eu vin cousas extrañas. Non canto sonido, eu vin bandas bandas co seu nombre, como por exemplo o Sacep, o Sacep pasou que a batería, non sei se non traxes, pero a batería empezou a sonar... O principio? Xa casi ao final, porque a batería escuitouse todo por monitor de escenario, para mim. Faltou a tua to, batería todo concerto ausente, hasta un poucos temas contra o final, que empezou a, a, a escuitarse a batería fora eh, a escripta tamén fixaron falta tres temas para sonar ben depois hai bandas como por outras bandas que vin que xa foi desde o principio sonaron a cañón, sonaron moi ben No main, como dicía aquí Rafa, pois si sí, houve, houve bandas que sonaron moi ben, houve bandas que pff, tamén paserí, que deixaron o seu sonido non, non estuvo de todo acertado desde o principio como con outras bandas por exemplo, eu vim os Electrical Boys que é que te dije, cañón desde o principio ao final Pff, nítidos, perfección absoluta outras bandas, fixo, falta 3-4 temas para chegar e eh, E iso foi a cousa que ouvi en si. Sí. Non sei moi ben a que se debe, pero o sonido si sí que houve aí peleas en escenarios, no escenarios, non? Hai diferencias entre bandas. Houve bandas que fixan falta tres, catro temas, outro medio concerto e outras sonaron cojonudamente desde o principio. O sea que eu, onde se debe iso non o sei, pero foi unha cousa que sí que me, sí que me, me dei de cuenta, si ¿sí? Eso que, que ahora pois pues, levas un, un tema digital, non é como antes, non? De facer proba e ir... Agora levas esa, unha, unha estrutura digital pre prevista, non? Supoño, tam tampouco son ingeniero de sonido nin nada deso, son músico e é... a min preparamos o sonido e eu toco. Eu, claro, esa ingeniería musical é moi complicada. A ser técnico de sonido non é fácil. Eu, pero claro, eu eso vino. É, home, nun festival como o Reso, contas cos técnicos de sonido teñen que estar á altura de moitas bandas, digo eu. Pero bueno, eso xa o deixo aí. Eh, mércores 26 eh, arrancaba o festival xa con varias eh, ofertas, a mí un que me gusta a experiencia de Rafa e máis a de Martín, por eso estamos aquí, non? Eh, que desta queríamos do mércores, Rafa? Pues, o mércores, para min quitando o sábado, fui o día fuerte do festival. Sí. Nos eh, chegamos para o primeiro concierto do festival, que fui o de Hanabiei, uh -huh. non men, Un grupo de rapazas japonesas, eh, así, punk, estilo punk. Moi ben, fallamos un pouco o Cristal porque cambiaron o cantante xa non é o mesmo. Uh -huh. eh, para a Fei Suiz que viñeron en sustitución de quen era o grupo que cancelaron aí Eh, non sei sé si se foi o de Batomens ou foi, sí, Batomens. foi unha desas substitucións a mí parecerme brutal sí, para o sí. Suís no directo parecerme brutal que dei sí. co peito aberto xa te dixo do primeiro hasta o final de era ahí. a primeira vez que viñan a, a España e uh -huh. non votamos nada de menos a o, a sen menospreciar, pero quero dicir, foi un directo brutal. Si, sí, si, sí, para mí si, sí. dos millóns, vamos, mm, sorpresón total. Mm -hmm. Eh, a Inquisición, que sonou antes, eh, a min a parte un grupo que me gusta moito. Vimos así medio rafilón porque era cando estábamos comendo, pero moi ben. Eh, de Alice Cooper non hai que dicir nada non? Mm -hmm. Alice Cooper made in USA é que é eh, cojono é un tipo é eh, un puto espectáculo é no, un espectáculo como de sempre o sea, non se a sorprender con nada novo pero ese tamén é o bo que ten. Sabes que o del vai no facer. Eh, Solen un grupo que coñecín ahora no, no festival moi ben, gustoume, así máis festeiro, nada serio. Matching Head tamén non é o meu estilo. Eh, sabes vin un par de veces, e eh, sonaron genial, pero a mitad do concerto a unha hora e media facíase me moito de Matching Head. Uh -huh. <laughs> eh, non, non quedamos a Carrequín, fomos a ver a Combat Kit, que é un grupo canadiense tamén un directo brutal no caos e nos acabamos con un Sum 41 que fixe tamén un pouco algo repetitivo e, pero bueno, por recordar así vellos tempos e tal, por completar sí. eh, a xente ben de Eibor, que estaba ao mesmo tempo que San 41 no, no desert, pero san, é que non das a todo xa, ja, non das a todo xa e os de eu, Martín? eu quedome con Crystal Lake Se me coxonudos. despois os Nocten, son bueno, eso é os black Metal que fai esta xenta, pois esta escena que ten, cando entra nos roles que, que fai o cantante, me parece me parece unha bandaz. Tiña moitas ganas de vela, finalmente pude vele vela, eh, vamos, para mí os Nocten, para velos, moita má vez, va. Os Pelfe e Suís, xa o que falamos, foi para tamén un grupo de revelación que non esperaba o directo que tiñan, eh, cojonuta Depois chegamos a Machine Head e aí tuven, aí, tupen que decidir, porque tocaba en Machine Head e, tiña tamén o Small. E, o dos, pois de escutar dous tres tremiñas dos Machine Head que enviame de escenario. Fou un ver <laughs> o Small. Small é unha bandaza, esos fan un black metal fan rollos progresivos Para pa mi esa, esa banda encanta eu directo fui brutal tanta entrega do cantante o cantante como e os músicos, vamos, son cantante moi boa, e os músicos son casi que mellores ainda, o sea, que eso foi unha maravilla. O de ver a min foi do día xa che dixo pel fez suíza ver que de gratamente contento e satisfeito do, do miércoles, sí. Sei que o non é pero se tiverdes cada un de vos que dar unha medalla de gañador a, a un grupo, eh, atreveríedvos a dicir o mellor do miércoles foi Flanito menganito? Ou esta cousa moi moi complicada, Rafa. A ver, eu por por sorpresa para Le Feis, por non esperalo e tal. Un ganador absoluto a Cooper. Eh, o o ese, o sea, o o escenario de xente eh sonou genial, sabes? hai nada que dicir, pero por sorpresa e eh, por non esperado para E tamén había xente nova vendo a Lee Cooper. Si, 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 si. que se notaba tamén a o público de cada grupo, eh? claro, pero, sí. pero había xente nova, Eh, para ti quen foron que levarían ese premio o primeiro día, se si tivemos que invitalos unha churrascada? O mi o eu invito a Noten, a uh, Pelfei Suís, uh, os Mol. Para min foron us... Pero bueno, é difícil tamén iso, pero... porque tamén máis injeto, teño un directo, a mí gusta me unha banda que me gusta no directo. Pero como xa os vi na gira de Amo na Mart pois pues, sí. dixen eu, vale, pois pues, daquela teño que ver os mol. Pero sí, a verdade é que o miércoles para mim foi un... Como dixía a Rafa ao principio, o miércoles e sábado foron os días que tes, tu, os moito choio, moito choio Eh. Para, para ver aí eh, Con estas referencias Chegamos un mércores brutal Como nos conta Rafa e Martín Chegamos aos xoves, o 27 de, de suño eh, Rafa, como afrontamos este xoves? Que biches e que te gustou máis? Pois pues mira, nós no sabes, chegamos tarde Fui o día que máis tarde chegamos Porque, bueno, fomos comer aí con os amigos arriba de Rebadeo E non, non che dá vida para todo eh, Vimos un poquinho de Sons of Aguirre Que é moi ben un Directo brutal como sempre Flipamos con Bruce Dickinson Que a mí non me chamaba moito a su, O sea, ele en solitario non é algo que me chame Pero despois gustou -me moito o concierto E eh, Bring Me tampouco é algo que a min me chame moito Pero a verdad, e eh, vinos fai dous anos tamén no reso Pero Moi ben, defender moi ben, e fixeron un enso tonto que fai dous anos. e pouco máis, vimos algo de cripta e esa para casa porque era o día de de relax do do festival. Uh -huh. Eh, de todo isto que foi como che gustou. Rafa, pois igual Dickinson, eh? Dickinson. Sí, uh -huh. sí. Señor James Que guai. <laughs> pois pues, mira, eu, eu nos chegamos xa a eh, cos Tiña gana de ver Ancor, esta banda de metalcore aí eh, de Tarragona, tiña gana de ver esta banda. E a verdade que ben, ben, moi ben, gustou-me moito, sobre todo tamén o mm, solo de batería que fixo ali a batería deles, que ben de nervosa, pois pues, moi ben tamén, gustou-me moito. A verdade que a banda é guai. Despois levei un... Eu eh, non sei como se pronuncia isto, pero bueno, vamos a dicir o sanguisuga boca. Esta é unha bandaza, macho, 10 metros, é o que dei peito aberto, xa te digo. Cando empezaron a tocar esta banda, vim o concerto inteiro, son destas sorpresas que eu non conocía, era o que me esperaba, xa, eu contaba con eso, non? O cartel deste ano traía moitas cousas que eu na miña vida escuitara. Esta xente... O jueves foi para mim eh, especial, porque non contaba con isto, eh, de repente, veste aí que empezas a ver conciertos, xa, desde, desde que entras moi bo, sanguisuga bo que estes parecerome a bomba porque ademais eh, o batería xa me impresionou o batería con eses dous bombos electrónicos que ten esa combinación de electro, electroacústica e xa estaba esperando que ese home iba a dar aí unha leña en perdas má grandes perfección absoluta, o batería moi moi bo, gostou moito depois foi un algo curioso tamén cando empezas a mirar o concierto e ves que falta un baixista hai dous guitarras, pero entra aí un sonido gordo de guitarras, como tamén que hai unha pequena presencia de baixo, e daquela foi cando me dei de cuenta vin que tocaban con... Os dous guitarristas estaban tocando con un ampli de guitarra e outro de baixo. Mm. O sea que foi unha combinación moi, moi interesante. O sangue e que boca a mi encantaron, me gostei o estombo. Depois cambiei para ver os counterparts estes. Bueno, que, que sei isto é un hard metalcore desto volvemos sempre ao mesmo metalcore non é o pau que a mi máis Man, bueno, as bandas acabadas en cor, pero díceme que son os paus, estes, por exemplo, 10, se si eu quero facer un pouco máis melódico para chegar a un público máis amplio. Eh, a cama me acaba me facendo un pouco pesado, pero o concierto que fixeron foi moi bo. Os contrapartes son son xente, son os músicos altamente. Eh, eh, guai, sonen ben, eh, vai todo ben. Outro grupo que me deixou co peito aberto urni. Mi Mimado, o ritual de aí puxose, puxose interesante. Os urni, para mí, parecerome genial, genial. A parte de puh, un, musicazo de, vamos, excepcional. Fa un, non sei como se di moi ben, é un slack metal deste, non? Que se leva ore E, xa che dixo, encantamos. Os urni, para mi foi unha das bandas tamén para pa decir, vai a concertazo. Quedei moi, moi a gusto con ese xente. E depois chegaram os brim e Dorais, são estes. Eu, a verdade, que. Bom, bueno, que dizer, esperava um pouco mais também. O sonido também foi assim, um pouco sim. daquela maneira. Pô, uma banda desse equilíbrio, desse porque estávamos vendo que estão com é a cabeça de cartel. Estão ocupando aí um cenário que te esperas algo mais. Bom, bueno, para depois do resto, bom, do setlist, tampouco te pode dizer muito que não é a banda que mais sirve. É? Para mim, a metalcore, é, bom, bueno, está bem, os rapazes. chavalotas ali pasar no ben ali foi um, <laughs> un, un rebullo no momento que aquilo foi apoteóxico típico deles, pero... Para traer a xente nova... Sí, é guai, está hmm. ben, fai falta tamén destas bandas hmm. E despúis o fin, para min, foron un uh, scripta. Scripta, Eu xas, xas vin antes, Eh, parece unha banda o que está facendo aí a Fernanda Lira máis eh, a Luana a batería con esta banda as dúas aportación a última aportación por exemplo a guitarrista Jessica Fagui, parece unha, unha máquina parece moi millón. vese que é unha banda de directo é unha banda de directo que a mí guste moito veles teñen un directo moi bo e aparte que teñen unha banda que se ve que hai bo rollo entre elas aí hai unha banda e iso no directo e iso dá justo vela se a escrita iría vela se un calquera momento un outro momento a calquera lado porque é que para min a escrita son son cojonudas, son unha banda de directo moi boa eh, Nese día nada máis, non? Si sí. Pois estamos no novenres Que xa estaba no sábado Xa me saltei Estábamos no venres eh, Que o terceiro día Un primeiro día apoteóxico Un segundo día completo para Martín Pois unha sorpresa con, con grupos que, las, que ele fixou referencia E o terceiro día, Rafa, como, como foi? Como foi a historia? Pois nós empezamos con Jiluka Que é unha banda japonesa Pero que tampouco dou entrada aí non Fixar no ben O directo estuvo ben Pero non é, tamén, non é o meu rollo e non, non acabei de entrar. Depois con Sober moi ben, fui outra das sorpresas do festival, porque di Sober, onde vais a? E foi un concertazo, un sonido moi bo, e musicalmente genial. A verdade, para mí, foi unha das sorpresas do, do festival. E, Cory Taylor xa, xa comentaba aos compañeros, vi máis a Cory Taylor en Viveiro que a algúns dos familiares que teñen por aí repartidos polo mundo, porque ven casi todos os anos, pero ao final gustache -se sempre. Encantoume uh -huh. así, pois aí aí motivo tamén ca muller, por problemas que tivo así psicológicos. Eh, tocou, creo que foron tres temas de Slipknot, eh catro da, da, outra banda que ten, eh e ben. Eh Offspring que é como volver á a non, pero foi o primeiro disco que que merquei aquí na feira en Santa sí. Comba, non tiña onde escoitalo, comprei o disco, cheguei a casa e dixe, "Mira, teño un disco e eh, necesito algo, comprarme a miña cadena." Eh, é eh, moi ben, si sí que o sonido pouco pouco mal. Foi unha destas de bandas que me fastidiou un pouco, sobre todo o cantante que a veces non se escoitaba. Eh, e eh, acabamos con a Zet que vimos un pouquinho e eh, ben, a banda está eh, toda cambiada, pero bueno. Eh, por velos un un pouco. Don Martín. Bueno, eu cheguei para veri mmm, si medio de Perpetual eh, parece a bandaza o directo de Perpetual cojonudo costumo moito, e foi a primeira vez que os vi eh, bandaza, bandaza Perpetual moi moi vos pena foi de non hanchar o concierto inteiro porque é o que pasa, peza moi cedo para min é eh, bueno eh, fixen todo o posible, pero bueno, xa cheguei ao ok, que cheguei, mm. fui cojonudo Texuo, esa banda tamén é, well, é, o concierto inteiro a gustarme, gustoume o rollo que fan é verdade, son moi vos en directo, arrean a xente, a xente ali diante para ser esas horas da tarde que indo os heavies van entrando e, e ois, tuvo, pasei moi ben con Texu, pasei moi ben, foi unha banda que me que me encantou os de Luca eu, bueno, esta banda flipei isto que aí mo peito chan, xa xo digo eu xa aí con de Luca, eu sou moi, moi de das movidas da japonesas este son xente fancho metalcore, fancho progresivo, fancho rollos gente, eu que sei, esta banda eu deixou-me alucinando, alucinando, vamos, eu de Luca do Melloriño, é dese día, Boa, unha brutalidade, unha brutalidade as cousas que fixaron, o sonido do baixo pareciu moi brutal, ti un baixo así jordo, metálico, encantou-me. Bandaza, para min foi unha bandaza. Despois queríamos salir para tomar ajo de fresco, pero encontrei-me no ritual cunha gran sorpresa os naquen neiker estes Estes viros se abrindo o concierto da escripta cando os virantes. E vinos, e, eh, eh, bueno, que dei ali a ver todo o concierto, porque a enerxía que teñen estes chavales é brutal. Fanxe un 10 metros, fanxe un pouco detrás, metenxe, pero teñen unha enerxía, son tan novinhos, e teñen unha gana de romper con todo, tío, que é que dá justo ver estas bandas. A min, esas son as bandas que realmente digo eu, así dá justo. Porque un mete de menos un pouco dez, o 10, o que eu sou moito detrás de 10, é cando ves unha banda destas noviñas que ves que na casa houve unha cultura, houve unha educación á bella escola do transmetra do 10 é vese. é depois a enerxía que suelten, iso é brutal para min, na que nei son unha bandaza, unha bandaza non sei onde chegarán, pero desde logo se mos onde os, onde os enxanche, vou non ver e sempre, de por vida xa son coconodos E depois os off-spring foron os outros que vimos, os off-spring home, eh, Eu non teño nada deste xente, casi ninguén dos que estávamos ali vendo xe xe esta banda, pero eu creo que hai dous temas que non conozco, o resto conozco os todos. O máis viral imposible. Son comerciales, tocan na radio, cada disco sabe que xa cachou dous temas na radio, é o que hai, é unha banda de radio, e aí é temos. Pois pues ben, o spring pois pues fui tamén, a única vez que o vin, posiblemente se a única vez que o vexe tamén, pero fui, fui guai. Non, non é que vai a correr detrás do de o spring para ver un concerto, pero, ben, a altura, un gran batería, teño, tuve un batería moi boa É o sonido cojonudo, é típico deles, do minimalismo que eles ofrecen, pois está ben, é o spring Grupo de radio é o dito. Non temos nada deles, pero conocemos os temas todos, o xe, que dan aí. E acepto? Eso foi o cierre, o cierre de acepto, Eu fui moi fan do Xoce. O Xoce, pasa que eu tamén esta é unha novera. Hai que mirar que o único que queda do Xoce é o Wolf Hoffman. Eh, ele xa quer dirigir a banda. O... Ou... Ele prefere tocar os temas novos que tocar os antigos da banda. Eh, claro, ora que quedou el solo que xa non ten ningún ningún componente dos antigos, por fio que vimos. Tocou bastantes temas dos vellos, máis dos que eu houvera pensado, pero ben, eh, guai, un xoace, pois, foron un xoace tres guitarras, guitarras sonaron potentísimas do primeiro ao final é o tío musicazo, non tiñe nada que dicir de xe home xe home, como guitarrista do melloriño que, que houve no, no metal é, a parte o xoace foi para mi unha banda que o que me gostou sempre foi eso, de, os coros que facían as cousas xa que facían naquele tempo que eran, era o que molaba no escutando heavy metal, para min. Claro, pero tendo un personaxe tan carismático como Udo, eh, eu non sei se si estará de acordo, pero eu tampouco non o botei demasiado en falta, quero decir que Udo é Udo, é un grande, pero o actual cantante, o señor Mike Tornillo, pois pues, creo que foi bastante ben, non sei se ti como ves. Si, sí, o Mike Tornillo é un, cantante cojonudo. Hai que darse de cuenta que cando, por exemplo, eu penso que non que non va moitos temas antigos claro. porque o, o, registro de Udo é moi diferente ao, ao dele, del, el sufre bastante porque eu, coller unha voz bastante cercana, non o, o que era o que foi sempre os hace, pero é, é moi diferente. A daquela o, o tornillo está moi ben nos temas deles, nos temas da nova era de de hace, pois síntese moi moi nótese que está cómodo, que está no seu rango, que está dentro do seu campo. Eudo, eudo eu teño gana de velo, po ano que ven, pensa que a gira vai tocar o Walls to the Wall completo e iso vou asistir e depois xa falaremos nas un momento sobre iso e podemos incluso facer unha comparativa Pois pues pareceme ben eh, que ao principio falábamos de que incluso tantos grupos xuntos eh, tantos escenarios aí en activo podría agobiar na elección pero estou fixándome por exemplo que Rafa e ti que son de dúas persoas eh, bueno, que estiveche no festival estiveche de eleccións bastante diferentes co decir que o millor esta pluralidade na oferta é boa Si, sí, eh, a ver velo todo é imposible non é como outros festivales que hai unha actuación a vez e podes ver todo pero con tanta xente que non podes meter a todos seguido no mismo escenario e ademais ten que haber unha pluralidade de, de estilos porque eso, a Martín hai cousas que lle encantaron como o Yeluca e que a min non me entran claro. e a min de Offspring flipou o concierto porque eso retrotraeme a miña niñez e el non, sin máis, Eh, eso é bonito tamén do resto, ou dos festivales, sabes? Moitos estilos, moita xente que o que sempre hai algo que che guste. Eh, daqui poi saltamos o, o sábado, eh se me permitides que meter un pouco de baza porque son dúas formacións que eu coñecía pouco, unha delas nada eh, uns estilos que eu non acostumbro a ter no meu no, no meu teléfono, no meu dispositivo pero que me sorprenderon polo ben que defenderon eh, Slotter to e eh, Shadow of, of, Intent que, que para min foron buaf, dous concertos brutales do que eu non esperaba nada fun ali porque estaba ao lado do Martín, tío que decilo pero non me esperaba mmm, moito eh, e quedei, como di Martín, co poito aberto eh, Imos co sábado, Rafa, ti Pois pues non chegamos con el Ilotra tu Prevail e o que disti. A mí non é un estilo que, que me guste, pero directo fui unha animalada. Sí. E o Muro da Morte que fixeron que, polo que dixo a organización, que fora o máis grande da, da historia do festival. Eso es... xa non comparto eu, pero bueno. Bueno, o que di a organización. E un amigo metiuse que estaba medio tolo e sobreviviu, que xa é algo, eu non quixen ir, pero animalada. A mí eso, o estilo non me gusta, pero directo fui terrible pagaría unha entrada por ver por velos outra vez? No. Uh -huh. eh, hai nos que ver algunha vez na vida? Para min si. Sí. Ales eh un bozarrón que fixe de feito un medio tema e a capela sí, In, increíble nós despois pasamos a Baby Metal que eu pensei que iba a ser un, un grupo meme sabes, va eh, a ver, un pouco sí que o é pero ao final defenderon a actuación de maneira moi seria eh, as coreografías todas que teñen e, e o que é, así unha especie de capa con un pouco de metal pero eso, defenderno moi dignamente é eh? moito mellor do que, do que me esperaba eh, pasamos a Electrical Boy que pa min era o, o que máis ganas tiña de ver do festival xa os fai dous anos eh, creceron un montón A parte fui a sorpresa do festival porque teñen unha canción con baby metal que é Ratatá, que a tocaron con baby metal e así, ademais, o principio da actuación fui unha cousa así como un pouco descafeinada pero despois cando estaban eles esa sal aí arriba volveron as baby metal e volveron a facer a, a colaboración eso en cousa de dúas horas vimos a canción dúas veces e, e moi ben despois pasamos ao Reno Renardo que fui, eu non sei se terían tanta xente así no outro concierto porque era animalada xente que había ali no, no ritual eh, todos fans, todos sabíamos as súas cancións moi ben, moi ben, Eh, outra sorpresa foi Megadeth. Sonaron moito mellor que no 2018, que foi a última vez que viñeran. Ademais, no 2018 cambiaron o horario e a última hora e perdemos no medio o concierto. Eh, e gustou non moito, a verdad. Eh, pa, pa, algo detrás que pedías, Martín. eh, <laughs> Fear Factory vimos un pouquinho, tamén cambiaron así a formación, pero ben. E acabamos con Even Sevenfold, que é un grupo que me gusta escutar en, en, Spotify ou en plataformas, pero en directo fíxome, fíxoseme moi cansino, hora e media de, de cancións de 10 minutos, fíxoseme cansino, terrible, a parte era o último concierto do, que íbamos a asistir do festival, sonaron moi ben, nada que dicir, deron o todo, pero un estilo que a mí non... Eu cando vi que eran 14 cancións, en hora e media non me daban as contas. Eh? A máis, seguramente igual se pasou que o setlist xa de inicio non era aquel que esperabas, non? cancións das, das máis top que teñen meternos ao principio de todo despois o concerto vai de, de intensidade uh -huh. este, normalmente va subindo para acabar aí arriba fuiseme fuiseme moi, moi raro si uh -huh. sí, é verdade Sí, sí, eu estou de acordo contigo nisso tamén. Uh -huh. Antes de pasar a, a Martín, pois pues, xinalar que un que é primeirizo nestes eh, macrofestivales pois decir que me alucinou a forma de, de soar de, de Megadeth e tamén, pois, en que tiño visto con, visto concerto deles en en, en en, en, canais de digitais e... Eh, a forma de traballar, non? Quer que hai outros grupos que pasan o mellor 15, 20 minutos facendo o rollo, non? Eh, pero de ten casi non decía gracias, non? E eh, ao mesmo tempo, un momento, un momento xa, o, o tipo é tan é subi, elevadizo que non quere, pero ao final dou as gracias como tiña ti, que ser, pero non vin, vin, que, bueno, que traballaron duramente. Eh, o caso de de Sevenfold, pois eh, eu escoito moito esta banda, pero ali o principio que dei como des, como se me se me empujaran para fora do, do recinto, non Quedei así con esa introdución que fixeron e eh, eh quedei como, como, como unha especie de baixón. Eso si, sí, o sonido parecíme bastante aceptable, pero o mellor non pagaría por ver o eh, solitario con ese Elite Setlist eh, James T como viches todo o sábado. Bueno, eu sábado único que non pude enchar e eso sí que me dou algo de, de tal foron para ver as Love Bites porque esa banda tiñe moita gana de ver se povo en metal tiñe gana de ver pero bueno, cheguei ali e nada, non cheguei nada é igual, non vale a pena estaban tocando xa a final do último tema bueno. pero bueno, xa nos por para ver o slot to prevail isto é eh, que dicir este tipo é un animal macho esto, eu quedo, quedo, flipado eu queria ver esta banda xa en directo namás que para saber se desde logo o tipo co gutural ese que ten sin directo, bueno, é brutal o tipo é brutal, tan forma, tan peito é, é a que apartarse de diante este tipo é mandelo, xa está acabou -se. riba do gutural hoxe en día se un home con peito aí o tes non hai máis nada que dicir Mallando é eh, unha, unha maravilla E despois o Shadow of Intent é xa banda boa Moi ben, moi ben Moi ben sonaron, moi ben todos Vamos, xa banda unha bandaza Gran batería tamén buf. É o que sei, o Shadow of Intent Pa min tamén do melloriño eh? Dá justo ver bandas así sí, señor e despois posicionei-me para as baby metal hai, hai moito debate nisto, non? Porque non para as debate... baby metal eh, ou nota xente que ves unha cara de admiración ou ves xente que saco o puño para petarche Eu xa vi anos que non pasaba tan ben moi xa te dixo, eu pensei non má ben ese concierto A ti gostou, non? Si, sí, eu vou, pero tamén, claro fun con outro rollo, non? Eu vou ser sincero, é a primeira vez que escutei as baby metal cando o quitaron, porque é un produto, isso está claro, isso é un produto, é un produto feito pola industria japonesa, dixeron ali un par deles, vámonos, vámonos a pasar vamos aquí mezclar pop con metal e afuera. A máis é así, colle unha gran banda de metal, e collen a tres chaveriñas poperas que lle din vos cantado vos o pau, vos tocado no vos o pau, que nós xa mezclaremos, a vamos ver o que sale aquí, e saliu eso, foron as baby metal. Que te vou dicir, eu nudo, o concierto, home, sonido bastante saturado, pero despois é o que hai, tío, é o que hai. Unha vez que che poño un cartel destes que va a facer, e vas pa casa, non? Que de ser é a si, sí. É o que hai. Tocou un momento de diversión, pois mira, metal divertido. Eu digo, xa, verdad, pasei moi ben, escarrei má rir ali, e fui... Encántame, son reinas, home, oh, tres de baby metal, son tres reinas. Eu, ti... Eso é... eu tiña un, uns veciños ali ao lado eh, que eu penso que pasara, pasaron o ben, pero escutar, escutar un pouco, porque tiña que estar máis pendientes do pogo, Quero dizer que eso era como parecía que era o San Fermín E eh, aí veño, aí sí. veño O dos pogos, eso xa Eso vamos a facer unha acentuación un poquinho máis tarde Que é unha cousa que quero eu falar deso de Porque é moi interesante Do que eu vivín en Despois de, de Baby Metal, Martín invitoume a unha agua con gas E despois fomos ver a Electrical Boy, non? Electrical Boy, eso vimos subímolo... Que te pareceu? Total, o es, que fai esta xente Esta xente tamén se tan divertindo no estudio Cando pensaron de facer isto Porque é que aquí... Cando son electrónico, son electrónico. Sona moi ben. E cando son metal, a parte metal, son metal, que parecen... O sea, que é unha combinación que pon directo é cojono de mira, fui perfecto. Tás aí un momento de, de divertirte tamén, pásalo moi ben. Vi moitos heavies da bella escola tamén por ali bailando, como bailaba eu, e, e ben todo dios. E eu penso que os electrical boy tá ben. E, mole, mole, mole. A parte o que dixen antes, sonido desde o principio ao fin, espectacular, vamos, mm. a banda sona moi ben, sabe moi ben o que fan eh, están aí porque teñen que estar aí, non hai máis e despois os Megadeth Buah, os Megades na miña vida nunca escutei, xa os viron un par de veces, pero con ese sonido na miña vida, vamos o que fixo no resto aí, o Mustang como sonaba esa batería nítida os todos os timbales coitaba, eso era todo unha perfección, o un guitarrista novo recién chegado o facendo solos mallaos, porque claro, o mega de outra cousa hai que darse de cuenta dunha cousa que é unha banda de transmeta si, pero que os heavies tarareamos os solos o sea, que aí non podes chegar a dicir vamos facer un solo, bah, esta parte non se me dá ben e improviso un pouco, olvídate de improvisar meu, meu amigo Ti estás tocando para mega de teu solo está los que facer mallaos, como facía Loureiro e como está facendo este. Porque a xente é iso, os solos. Non sei que, pero é a banda é iso de tararear os solos e para min for un do melloriño, do melloriño do resto. mega de deixarme, vamos, moi ben, moi ben. Ese, esa banda sonou como tiña que sonar, unha banda de transmetas da bella escola. Por tanto, en resumen, eh, do 1 a 10, que nota lle damos esta edición do resto, Rafa? É eh, moi alta, sí. moi alta, si sí. Oito, ponlle un oito. Martín? Oh, pois, pues, notas que nota lle daría, pois... Pues, Va a mí dar... Voy a dar un 7. Un 7. Eh, con respecto ao Pogo... Con ira... respecto ao Pogo, eso. Imos ao de o Wall of the Teste. Mira, é unha cousa que quero dicir daqui ao resto. Señores, po ano que ven vai ser o 20 aniversario. Eu gostaria que ora, vale, o, o cartel deste ano tuvo moi ben, houve moita diversidade, eh, abarcamos para todos. Pero estamos olvidando un pouco da esencia do principio do resto. Estamos deixando grupos de metal atrás, grupos de Death Metal, estamos deixando paus como, por exemplo, Black Metal, hai que atender un poquinho máis, non dixo, pero algo máis, algo máis mereces atención. Os Gualdet, os pogos que están facendo últimamente, son moi extraños. O que eu vivi nesta edición é moi extraña. É moi extraña para un heavy de toda a vida, cando te poses ao lado das rodas é empeza a saber que entra un, un home de bata, un marinaritos, unha rapaza <laughs> cun marito aí en riba, pero que coño estamos facendo, señor? Estás -se nos indo a perola todo? Que, que estamos buscando unha foto? Estamos buscando unha foto, puñedo na entrada, eh, a pedido fotógrafo que o fa, é que vou le meter. Pero aquí, isto é o que vai perder un pouco a esencia do resto sabes que van a aparecer fotos desas e aquilo é un baile de disfraces. Unha mochilita das princesas, durante os 4 días vi unha mochilita das princesas, digo, vamos, a ver este non é un cumpleaños da Hello Kitty, meu amigo, eu que sei. Aquí vimos a dalo todo, tío, é caro, esos pogos quédense pequenos, porque empezan a dar voltas, eu digo, na miña vida tú me tan a salvo como é cando fan un círculo ou cando fan un pouco, porque te poso a lado e ao final é a única forma que tens de quedan ali, quedan dando voltas, para aquilo vexente xente que ainda vai, non sei, non, non é aquilo que estamos efeitos. Nós necesitamos un pouco máis de enerxía aí dentro, que que te absorbe xa o, a forza do pogo para dentro, eso xa non o hai. O que é un baile de disfraces, é punto. É, para min foi o, o, que vin, o que me gustaría que no resto, pois, no seu aniversario, o 20 aniversario, que sa acordar daqueles primeiros conciertos ou festivales que fixeron é que apostaron un pouco máis tamén por ese grupos que xa que nos apetece ver a escuitar Algúna apreciación que facer sobre isto outro tema, Rafa? Sobre isto que sí que hai moita xente que, que opina igual que, que tanto atrás como bla que así outros estilos do, do xénero que, que se vota un pouquiño de menos e, despois que cada ano pareceme que melloran a organización ou cada vez tamén o recinto máis grande mm. que o que sí que se votan de menos uns baños entre o caos e o deserto, porque se non tens que ir á zona de comidas, se eh, suele estar bastante saturado que me lloraron tamén moito a zona de comidas, se máis bancos porque o ano pasado era había bancos como unha familia peira muiño catro banquiños e eh, fuera este ano sí que había bastantes nunca chega porque hai moita xente e despois por aí tamén Lin, que nós non fomos nunca fomos á zona VIP ao Pandemonium pero como que empeorou aínda eh, que igual cubríla un pouco cando chove porque sempre chove e, eh, bueno, entendo que se pagas un 50% a maiores do precio do abono tamén queres outra cousiña para que non pague pero un, en, en xeral moi ben o sea, gustoume como melloraron cousas que se pedían como por exemplo o merch tamén o merch oficial que o ano pasado chegamos ao miércoles das primeiras horas fun pola camiseta do cartel e xa non quedaba e disti se, se hai miércoles a primeira hora este ano se que tiñan máis mercancía foron mellorando cousas o sea, ben, Mm -hmm. Que hai un grupo que vos gustaría que que estivera para o próximo aniversario? Hai un grupo que considerades que debería estar para o 20 aniversario? Si. Sí, un par del seguinte. Eu mandaría Benediction, Victory son bandas que deberían de estar por unha vez na vida aí dentro, un pouco deste estilo. Mandaría tamén o que sei Incluso testamento ou algo de transmeter o sobrequilo, sobrequilo, por favor, tredemo o sobrequilo, mira, xa con eso xa vou ben xa vos dixo, o Berquil Benedixon é o e despois o que queirades Creo que Juan Carlos Cotelo estará contigo de acuerdo eh? sobre mm. todo en o creo que, que aplaudiría que orellas Pois, escuitado ben reso xa se ve eh? Rafa, ti, quen te gustaría que... Eu que dei que as ganas de ver a Sistema Fadaun que cando cancelaran aí atrás eh, con Evans, tamén creo que viñan ese mismo ano cancelaron, Evans veu existen creo que non volveu a era un grupo que, que tiña ganas de ver algunha vez tamén cosa da miña infancia mm. e, eh, eh, que, que, que ganas de ver Por último, eh, darvos as gracias pola vosa participación neste Lobo de Metal Especial eh, Estaba vendo outro día un, un documental sobre a historia do Resu eh, hai que ver, non? Inde que xa tiña algún dato sobre eso pero ver aquelas imanses saber como comenzaron e no que se convertiu pois pues, eh, manda, manda carallo, non? Que valga a expresión que sí. decir, Como as cousas que como se poden chegar a facer, non, Rafa? Si, sí, eh, despois les en, en, redes sociais é verdad que a xente que está contenta co que hai non vai escribir, vai dicir felicidade, está todo moi ben uh -huh. normalmente que quen escribe é a xente para criticar E uh -huh. moita crítica ao festival e é, é que en organizar algo na súa vida sabe que é moi complicado que sala, eh, como este ano, que era todo tan mallado nos horarios sabes de eso, de empezar porque quer entrar un grupo americano, quer no ver e dis, pois organizamos algo para traelo. A organizar este festival Canta de Bandas este ano, é que os horarios foran mallaos, uh -huh. e que todo en xeral sería tamén a evolución que tivo é, é increíble. E ter o festival de metal máis grande deste país en Viveiro é algo que temos que valorar moito eh? e apoiarlo moito. Martín, para rematar, algunha cousinha máis? Si, sí, eso, que pensemos no 20 aniversario, señores do Reso eh, atumemos eh, carta no asunto. Eh, acordadovos daqueles primeiros restos que se fixeran, e eh, vamos ahora, po ano bueno, que ven, polo menos, pois, pues, limpar isto que fixemos hasta agora, e eh, vamos facer o ajo volver ás raíces Está cousa ben, e eh, agora sí que remato ou habería que dalle un plus aos grupos nacionais ou está ben así o tema sí, montado? Sí, sí, grupos nacionais tamén, tamén hai que meter, hai meter máis uh -huh. Sí, sí, por suposto Grupos nacionais hai que contar con eles tamén Rafa, te que dices? Eu, a mí me que está ben, o sea. <laughs> sí. É que me gusta tamén que traen cousas raras. O ano pasado viñeron do grupos japoneses que non coñecía casi nadie. Eh, viñeron o caos porque tocan así, o sea, teñen temas en openes de anime. Uh -huh. E fomos velo, era todo rapaciños, eh, no, o se disti, que que festival trae un grupo destes? Pois pues, gustame tamén que veñan así cousas estranhas, pero evidentemente, claro, nacionais e galegos e o concurso de bandas que fan para pa dar a promocionar e, eh, e o grupo de rapaciños estes que xa é o segundo ano que tocan ali no, no pasillo onde está o merche e todo isto eh, Keepers, chamanse de entre, creo que era 14 e 20 anos eh, teñen, teñen tanta xente como algún concierto do, do e eh, do Caos eh? Eh, todo versións, teñen dous temas originales del pero montan fiestón, o xa sea, que tamén ganas de que, de que volvan Rafa, Martín, muchísimas gracias amigos. A ti. Gracias. gracias a ti,